Benvidos a este espazo da Fundación Tino que participan os nosos alumnos da Escola de Imaxe Son. No tema de portada falaremos da decisión provincial adoitada en defensa dos dereitos dos traballadores, converténdose na primeira deputación en España en facelo. De seguida ampliamosles toda a información sobre este asunto. Antes, vemos outros contidos da semana en titulares. Comezamos. Coñeceremos cales serán as consecuencias da suba do canon de Sogama. A Deputación estima que os concellos máis pequenos deberán pagar unha media de 19.500 euros máis ao ano. 25.000 veciños de 9 concellos da Terra Chaxa contan con acceso a internet libre e gratuito nos consistorios e prazas públicas. A iniciativa parte do interese da Deputación en achegar as novas tecnoloxías a todos os habitantes da provincia. Alumnos do IES Ollos Grandes achegáronse ao audiovisual e coñeceron as entrañas da televisión grazas a esta casa, a Fundación TIC, coa grabación de curtametraxes e un talent show. En Sober celébrase o mes de Amandi, paso previo á Feira do Viño que terá lugar a segunda fin de semana de abril. Coñeceremos o programa de actos coas novidades desta 34ª edición. O Motoclub Ruta N634 de Mondoñedo acadou un novo éxito de participación na Invernal de Galicia, a concentración moteira que nesta edición celebrou un cuarto de século. E hoxe tamén faremos un percorrido polos lugares máis destacados do concello de Rábade na sección Camiñando con Xoán. A institución provincial vén de implantar un modelo pioneiro para blindar os dereitos dos traballadores en todos os contratos públicos de servizo que asine con empresas. O anuncio fixo este mércores o presidente do organismo, quen afirmou que optarán pola oferta máis vantaxosa, pero nunca a costa dos dereitos dos traballadores. Terán prioridade as que propoñan mellores na condición laboral e salarial respecto do Estatuto dos Traballadores e os convenios estatais. A partir de agora, todos os pregos de condicións incluirán as chamadas cláusulas sociais. A Deputación de Lugo ven dar un paso fronte ao impoñer cláusulas que defenden os dereitos dos traballadores ás empresas que prestan servizo á institución, o que a converte na primeira de España en implantar un modelo de contratación socialmente responsable. Creemos que a contratación pública é unha política pública máis, unha ferramenta para acadar os obxectivos que nos temos marcados como institución progresista que prioriza os problemas e a loita por un sistema xusto e igualitario. O exixir por escrito que se garanta o número de empregados e se respecten os seus dereitos durante toda a relación contractual, a Deputación consigue blindar os postos de traballo. Pedimos deste xeito que algunha empresa aproveite ou se excuse de leyes tan nefastas como a última reforma laboral feita polo Goberno Central para vulnerar os dereitos dos traballadores en favor das baixadas de soldo e de despidos en precario. Es muy lógico, además, que las empresas que tienen subcontratadas, el ayuntamiento, diputación y demás, tengan los trabajadores garantizados su puesto de trabajo, la verdad. Entonces, cualquier medida que sea en ese sentido es muy positiva siempre. Nos pregos de contratación de servizos puntuarase o número de contratos indefinidos, melloras laborais e salariais e a inserción de persoas con discapacidade. A isto súmanse os criterios que xa viñamos aplicando no caso dos servicios de vixilancia e de seguridade. As empresas deben subrogar a todos os empregados e respetar os dereitos laborais que tiveran recoñecidos pola súa anterior empresa, incluída, como non pode ser de outra maneira, a antigüedade. Me parece que es justo y es fundamental en todo tipo de empresa, que el que cumplan las normas y que no, vamos, que no se salten ninguna, vaya. Las empresas tienen que firmar, o sea, pagar todo lo que firmaron. O incumprimento destas novas disposicións terá consecuencias. Pode levar aparexado o que é a resolución do contrato. En segundo lugar, habrá penalizacións que, en función da gravidade da infracción, poden variar entre un 3 e un 10% do orzamento do contrato. E para que así sexa, haberá un seguimento rigoroso. Exixiremos ás empresas adxudicatarias que, xunto con cada factura, acrediten con documentación coa relación de traballadores e a cotización que fan por eles. O novo modelo de contratación xa está en marcha coa tramitación de 5 pregos que inclúen as novas disposicións e blindan 83 postos de traballo.
A suba nun 34% do canon de Sogama para a recollida e tratamento do lixo imposta polo goberno galego fará pagar máis de 20.000 euros de media o ano a todos os veciños dos concellos pequenos da provincia. A medida que entrou en vigor este 1 de marzo é rexeitada pola maioría dos municipios afectados. O incremento na factura do lixo suporá pasar de pagar 61,5 euros por tonelada retirada a 82,10 euros. A Deputación, a través do Servizo de Recadación Provincial, ten delegado o cobro de lixo de 20 concellos da provincia. Despois de analizar os datos do último ano, os veciños pasarían a facerlle fronte a un pago de case 1,6 millóns de euros máis polo mesmo servizo. Isto suporía un incremento medio do gasto por concello de 19.500 euros ao ano. Son datos reais sobre os recibos de cobro emitidos no 2013. En ningún momento estamos falando de estimacións nin de cálculos aproximados. Trátase de 20 concellos de menos de 20.000 habitantes, como é o caso de Baralla, Navia, Valadouro, Vicedo ou Palas de Rei, que verían os seus gastos aumentados nun 34%, gastos en moitos casos inasumibles polas arcas municipais. A gran perxudicada sempre vai a ser a población, porque na medida en que un concello decida asumir este incremento do 34% no seu orzamento, o certo é que lle estará privando os veciños de outros servicios ou inversións que se van a facer con eses cartos. Sexa como sexa, lle vai a repercutir na prestación de servicios ou inversións aos veciños. Desde a Deputación rexeitan a suba e solicitan ao Goberno galego a retirada desta polémica medida. Máis de 25.000 veciños da Terra Chá xa contan con acceso a internet libre e gratuito nos consistorios e prazas públicas dos seus concellos. A iniciativa forma parte dun paquete de medidas para estender e potenciar o uso das novas tecnoloxías na provincia por un valor global de 1,1 millóns de euros financiados o 80% pola Unión Europea a través do Innovate. Estes pequenos aparatos son os responsables de que núcleos de poboación antes aillados tecnolóxicamente falando agora dispoñan de rede wifi para todos os seus veciños. Responsables da Deputación deron conta da posta en funcionamento deste servizo en Meira, un dos 9 concellos da Terra Chá que se beneficiaron desta iniciativa pioneira. Estamos aforrando unha inversión de 315.000 euros a todos os concellos, porque se os tuveran que facer con un desembolso de arcas municipales, pois evidentemente lle suporía un coste que se estima, xa digo, en 315.000 euros nos 9 concellos da Terra Chá. Ademais de dotar de wifi, este proxecto contempla a mellora de banda longa, a creación dun portal web, un servizo de dinamizadores tecnolóxicos e asesoramento. Temos que ir un pouco cos tempos, non? E os tempos da hora, pois, dicen, enfócanos ás novas tecnoloxías, enfócanos a xente xoven, pois vemos que se move todo a través destes sistemas. O proxecto comezou no ano 2011 e xa é todo un éxito. Dende a posta en marcha levamos un total de 150.000 usuarios potenciais deste sistema wifi, cunha media diaria de 111 usuarios por cada un dos puntos de acceso que ten disponibles agora mesmo a Deputación de Lugo por toda a provincia. Todo que sea mejora se acepta. El que non se adapta a internet queda retrasado. Os concellos de Vilalba, Cospeito e Xermade rexeitaron sumarse a este plan, impedindo así que 22.000 veciños destes municipios teñan acceso a internet de xeito gratuito. A vicepresidenta segunda, Lara Méndez, tamén presentou esta semana outra iniciativa no Concello que permitirá aforro, neste caso enerxético. O Concello de Lugo sumarase a unha iniciativa que ten en marcha a Deputación, da que xa se benefician outros municipios da provincia e que permitirá diminuir o consumo de enerxía eléctrica coas conseguintes vantaxes, tanto para o medio ambiente como para a economía municipal. A reducción, en definitiva, do consumo, neste caso eléctrico, sin que eso supoña ningún tipo de merma no confort e na calidade de vida que estamos acostumbrados a disfrutar. Supón tamén, evidentemente, asegurar o abastecemento e supón unha protección medioambiental e apostar pola sostenibilidade.
Mediante este convenio, a Axencia Provincial de Enerxía estudará as medidas que pode tomar o Concello de Lugo para consumir menos electricidade, co obxectivo de aforrar cartos e reducir a contaminación. Agradecemos moito esta colaboración, posto que o Concello de Lugo, neste caso a súa facturación eléctrica, supón unha parte moi importante do custo que ten que soportar o presuposto municipal. As experiencias previas, tanto na Deputación como noutros 47 concellos da provincia, é dun 25% de aforro despois de facer o estudio da Axencia de Enerxía e seguir as súas recomendacións. Hoxe celebráronse os Días Mundiais da Árbore e a Auga, pero durante toda a semana houbo actividades nos colexios de toda a provincia para conmemorar esta efeméride. Quen vai plantar? Quen é o plantador? A deputada de Medio Ambiente, Sonsoles Izquierdo, visitou o Centro de Educación Especial Santa María en Lugo, onde axudou os alumnos a plantar este loureiro no exterior do cole. O exemplar é parte do material que a Deputación achegou aos colexios para desenvolver actividades medioambientais estes días. O organismo provincial entregou tamén a cada colexio unha guía para o profesorado e un conto didáctico sobre a Reserva da Biosfera Terras do Miño de Xosé Perozo con ilustracións de Suso Cubeiro. Como a eles, máis de 10.000 escolares de 97 centros da provincia beneficiaránse destas actividades que teñen un dobre obxectivo, divulgar os valores da natureza e animar os alumnos a protexer o medio ambiente ou facerse responsables da plantación e cuidados da súa árbore. E outros alumnos de cuarto da ESO do IES Nosa Señora de Ollos Grandes convertéronse en directores de curtametraxes grazas a unha iniciativa da Fundación TIC desta casa de achegar o audiovisual aos escolares da provincia. Coa axuda dos alumnos da Escola de Imaxe Son, os mozos levaron a cabo por vez primeira todo o proceso de creación dunha obra audiovisual que finalizou coa grabación esta semana dun concurso televisivo no Centro de Produción e Programas da TIC. 5, 4, 3... Y dentro uno... Era a conta atrás para comezar 5 e acción, un concurso de curtametraxes que alumnos da Escola de Imaxe Son gravaron e realizaron no Centro de Produción e Programas, o lugar onde levan a cabo a súa formación práctica. Pero non foron os únicos protagonistas. Os 4 concursantes do talent show, estudiantes de cuarto de ESO do Instituto Nosa Señora dos Ollos Grandes, representaban a cada un dos equipos que competiron pola mellor curta. Nunca habíamos hecho nada así. Nos divertimos mucho, estamos moi orgullosos de lo que salió. Os mozos tiveron que contar nun minuto unha historia con temática variada e filmada cos seus móviles. Era a primeira vez que coñecían de preto o sétimo arte, pero foi posible coa axuda dos alumnos da EIS. La hora de gravar en movimiento, que es moi difícil, e la hora de organizarnos. As dúas mellores curtas foron elixidas polos espectadores presentes. Pero a última palabra a tiveron eles, o xurado formado por expertos do mundo cinematográfico que coincidiron no talento dos estudantes. Son obviamente moi sinxelos, moi da idade onde están, pero de verdade me parece que teñen grandes virtudes. A curta gañadora foi a de Acoso Escolar. O programa ficticio formou parte dunha iniciativa que a TIC levou a varios centros escolares para chegar o audiovisual ás aulas. Gostoume moito a experiencia e é unha pena que isto non se faga máis programas. A experiencia serviu ademais de actividade práctica para os alumnos de segundo de realización e producción da EIS, que este ano rematan os seus estudos. Ata o 15 de abril Sober celebra o mes do Amandi e se prepara para a celebración da 34ª edición da Feira do Viño que terá lugar os días 12 e 13 de abril. O programa que se está a desenvolver estes días quere dar a coñecer o viño de Amandi e promover a Ribeira Sacra no exterior de cara á súa declaración Patrimonio da Humanidade. Na organización da Festa do Viño de Amandi, que está considerada de interese turístico galego, participan os colleiteiros da zona. Estamos no mes do Amandi, antesala da Feira do Viño de Sober. Tras un percorrido no tren Aba Sacra polos bancais dos Cañóns do Sil, coñecíamos o cartel e o programa da súa 34 edición. Una zona que es privilegiada por el entorno todo que nos rodea, de bancales, de sol, de tierra, donde se hace un vino extraordinario. Todo ese mes do Amandi vai conducir aos días 12 e 13 de abril, sábado e domingo de Ramos, donde teremos os días principais desta festa declarada de interese turístico. O viño de Amandi non vai ser o único protagonista da festa. Carlos Núñez vai ofrecer
un concerto íntimo, especial, no Santuario de Cadeiras o día 12 polo serán, ás 7:30 da tarde, e vainos tamén a ofrecer o pregón, que é, digamos, o plato fuerte da Feira do Viño, o domingo. Ata entón, 4 semanas centradas nos caldos desta subzona da Ribeira Sacra, cun concurso de cata para invidentes e unha xornada sobre viticultura sostible. Neste caso, unha organizada por a Estación de Enoloxía e Viticultura de Galicia sobre a patoloxía da vide en enfermedades de madeira que están causando estragos en algún caso, e que é unha xornada que foi moi demandada por os viticultores. E, por suposto, degustacións. En colaboración coa Asociación de Empresarios de Hostelería, para que a xente durante este mes pida viño de Amandi, os propios hosteleiros van a ofertar, os bodegueiros van a poñer a mellor precio para que o consumidor poda degustalo. Isto é unha zona exquisita, donde o viño pois dá bastante grado, é un paladar moi bon. Dende os seus propios viñedos, os viticultores son os principais embaixadores do Amandi. Es que es un excelente vino con un aroma muy característica que no lo tienen otros vinos, son vinos jóvenes, diríamos que me atrevería a decir incluso uno de los mejores de España. E para difundir e facilitar a viaxe por estas terras da Ribeira Sacra, Sober contará cunha guía turística singular que se vai presentar o vindeiro día 5 de abril. Xa está todo preparado para a celebración dunha das citas gastronómicas de referencia do calendario galego, a Feira do Queixo de Friol e Pan de Usá, que terá lugar o domingo. Este ano participan máis de 100 produtores locais que porán a venda uns 10.000 queixos artesáns e ao redor de 3.000 pans de Usá. O prezo dos queixos oscilará entre os 5 e os 12 euros segundo a súa maduración. O pan venderase a 3 euros o kilo. Ademais de queixo e pan, tamén haberá outros expositores con produtos cárnicos, mel da zona ou artesanía variada. A TIC apoia a carreira benéfica que se celebra este domingo entre Baleira e Castroverde, organizada por Marzo Saúde, tal e como anunciou na presentación o patrón da Fundación, Álvaro Santos. Está prevista a participación duns 400 corredores e recolleranse kilos de comida que se doarán ao Banco de Alimentos de Lugo. A xornada deportiva comezará ás 10 e desenvolverase entre as dúas localidades polo camiño primitivo. Ese mesmo día tamén terá lugar a segunda edición do concurso fotográfico. Teñen toda a información na web da organización, que confía en superar as 5 toneladas de comida do ano pasado. O bo tempo contribuiu ao éxito dos actos organizados con motivo do Día da Loita contra o Cancro Infantil, que foran suspendidos o 14 de febreiro polas inclemencias meteorolóxicas. Cada ano detéctanse en España uns 1.100 novos casos de cancro infantil entre menores de 14 anos. Para concienciar a poboación deste problema, un grupo de pais e adolescentes afectados por esta doenza da provincia de Lugo organizou unha tarde chea de actividades para os máis pequenos na Praza Maior. O programa incluiu exhibicións de baile e ximnasia rítmica, obradoiros de globoflexia e tamén unha batucada. Nenos e maiores tiveron a oportunidade de estar xunto aos capas amarelas, estes superheróis que loitan cada día contra o cancro. A Fundación TIC proxectará este sábado no partido do Breogán contra o Palencia a visita que realizou o equipo lucense ás instalacións da Protectora de Animais e Plantas de Lugo. Alí, xogadores e técnicos preocupáronse sobre as necesidades da asociación, o cuidado dos animais e as posibilidades de apadriñamento. A Protectora e a Asociación Canina Esmorga levarán ao encontro 35 cans para concienciar o público sobre a necesidade de axudar a estes animais. Ambos colectivos farán unha exhibición, repartirán publicidade e venderán rifas para o sorteo dunha camiseta, unha bufanda e un balón firmados polos xogadores. Un centenar de pepes e pepas celebraron a súa nomástica cunha reunión anual no Círculo das Artes de Lugo. A pesar de adiantarse unha semana no calendario, a cea foi o pasado xoves, pepes e pepas gozaron da música e das numerosas historias e anécdotas acumuladas durante todo o ano como se fose o Día de San Xosé. Esta xuntanza xa se ten convertido en todo un clásico cada 19 de marzo. É un dos municipios máis próximos á capital lucense, tan só a 13 kilómetros. Os seus belos paisaxes e o río Miño teñen un protagonismo especial, como xa se darían de conta. Falamos de Rábade, constituído por unha única parroquia. Este pequeno municipio lugués atópase na área de influencia da capital provincial, constituindo un enclave urbán nun espazo rural. Queren descubrilo? Prepáranse para camiñar, porque facémolo con Xoan de Muxa. Hola camiñantes, aquí Rábade
Aquí, esta fermosa ponte medieval de Rábade, antigua carretera de Coruña, antigua carretera tamén a Cospeito, a Villalba, todo eso, este sí que non era antigo, senón que era moderno, novo, todo o que queráis, o Río Miño. Falando do Concello de Rábade, vou vos ir contando cousas interesantes ao ir percorrendo estes lugares deste concello, que ten 5 km, 100 metros aproximadamente cadrados. Vide comigo, camiño. Alá polo ano 1925 nacía o Concello de Rábade. Isto sí que non sei cando naceu, pero isto é, porque seguro que pasades no coche e dices, isto que sería, bueno, pois porque non o sabeis, a xente joven, isto era un antigo cuartel que era o cuartel de ingenieros. Resulta que Lugo foi moi riquísimo, a cidade de Lugo e os arredores, en temas de presencia de militares. Había en Parga, había no Parque de Artillería que é as Gandras, onde está o novo polígono industrial aí fixen o Mil, que era un cuartel militar das Gandras de Artillería, estaba a COE 86, que estaba onde está agora o novo hospital, todo eso. Lugo tiña moita presencia de militares, tamén fai moito tempo, pero eso que xa non acordo, na zona do centro de Lugo, ali por onde está pois a zona de Aceña de Olga, por aí tamén había un cuartel militar. Foi moi importante Lugo na presencia dos militares, había cantidad de militares, era tan importante quizás como Pontevedra. Bueno, camiñantes, pois estamos entre os límites de Outeiro de Rei e Rábade, e este é o río Ladra. O río Ladra que depois desemboca no Miño, evidentemente, que aí está as terras do Miño que están integradas na Reserva da Biosfera, nunha das máis importantes. A Reserva da Biosfera, Lugo conta con 3, pero un detalle curioso vos vou dicir, Lugo, a cidade de Lugo, é a única cidade de Europa e supoño que do mundo que está integrada nunha Reserva da Biosfera. E este río que lle dá esas lagunas que vemos aí en Begonte, que se chaman as do Río Caldo, que lle dá esta vidilla máis outra serie de ríos, desembocan, regatos e demais, fan que Lugo seña eso, un paisaxe sin igual, esa Reserva da Biosfera. Con este detalle, aclarando isto, eu dou-vos as gracias por estar con nós e vemos no seguinte camiño que vai a ser nada máis e nada menos que nesas fermosas terras de Láncara. Motoristas de todo o país volveron a Mondoñedo para participar na 25ª concentración que organiza o Motoclube, Ruta Nacional 634, unha cita comparable pola súa dureza e polas condicións meteorolóxicas segundo os organizadores, as populares Pingüinos e Motauros. A Xuntanza Mototurística reuniu máis de 2.000 máquinas que aproveitaron a cita para percorrer varias localidades da Mariña. A Praza da Catedral de Mondoñedo unha vez ao ano ofrece unha imaxe inusual. Durante 2 días, os participantes na Invernal de Galicia invaden as rúas da vila. Este ano superamos os 300 inscritos durante o sábado pola tarde, que é o momento máis cando máis visitantes pasan por Mondoñedo, pois eu penso que tranquilamente máis de 2.000 motos. A exhibición de trial foi un dos atractivos da concentración moteira cun cuarto de século de historia ás súas costas. A primeira realizouse no ano 88 e ao mellor xunto con Sanxenxo pois debemos de ser das primeiras concentracións mototurísticas que se realizaron en Galicia. E para celebralo, un convidado de excepción. Es un placer poder estar, además en este 25 aniversario, para nosotros, para mí, para todo mi equipo, un placer, como te decía, grandísimo, y más con el ambientazo que tenemos. Cuando hemos llegado hemos estado en la plaza de la Catedral y hemos alucinado con tanta moto, la plaza llena, en ese entorno. Entre os seguidores, veteranos con premio e novos valores. Hemos venido todos los años. Los últimos 2 años nos dieron el premio a máxima asistencia. Vengo de Cambre y del Club de Motos de Apreto Yocorno. Y nada, es la primera vez que venimos. Por él, por mi novio, y nada, me gustan y vengo. A concentración mestura a afección ás 4 rodas co turismo. Un fin de semana ahora no mes de marzo, donde este é un pueblo, unha cidade máis ben, tranquila,
pois isto, claro, repercute a todo, tanto hostelería como calquer negocio, é unha repercusión bastante importante. A resposta deste ano augura unha nova edición da reunión moteira desta ruta da Nacional 634. O Círculo das Artes acolleu este mércores o concerto Artemis Ensemble dentro da programación de concertos que trae a Lugo a Real Filarmónica. O próximo será o do gran pianista ruso Sergei Yerokin, o 29 de marzo. Fora desta programación actuaron a fin de semana a banda da Sociedade Filarmónica de Lugo e o grupo vocal Solo Voces. Con esta actuación deixámosles hoxe, vémonos a vindeira semana. Grazas por estar aí.